Representantes da Comisión de Peñas das Festas de Boiro presentaron en rolda de prensa as principais novidades de cara á edición dos festexos deste ano. Unha das máis importantes é que aumentarán o seu protagonismo, comezando xa o primeiro día, cun Remember Fest, a partir das 10 da noite na propia praza do Concello. A partir das 10:30 da noite terá lugar o que denominamos unha Remember Fest, cun DJ coñecido como é Goro e outros DJs máis que veñen no espectáculo de Euforia. Pensamos que é unha música que chega ao grueso das peñas, a xente máis nova, pero xa non tan nova tamén, porque dicimos Remember Fest porque un pouco música electrónica, música techno, pero de fai uns anos tamén, non? Entón, pois, un pouco chegar un pouco a todo o segmento que son as peñas. Aínda así, o día especial será como de costume o luns das festas, cando se celebre o Día das Peñas, coa participación duns 1.500 peñeiros, que realizarán os tradicionais xogos populares ao mediodía. Ese mesmo día está prevista tamén a Festa da Auga, na que se desenvolverá tamén unha das novidades, co mangueirazo de honra, este ano a cargo da xogadora de voleibol local Ana Bugallo. E vamos a intentar que eso sempre sexa, é unha idea daqui dos directivos, instaurar un pouco eso, que haxa alguén que faga esa especie de broma, esa especie de acto lúdico da Festa da Auga, de empezar a Festa da Auga e da música, evidentemente. Dende as peñas apelaron tamén á responsabilidade e ao civismo para evitar que se produzan incidentes desagradables. No consumo de menores de alcohol hai unha papeleta importante que é dos pais. Nós nin somos policías, nin queremos selo, nin somos quen para fazer cumplir as normas. Nós temos que cumplirlas nós. E é eso, separar as zonas, non dar consumo de bebidas alcohólicas menores, etc. Un aspecto este no que tamén incidiu o alcalde Xosé Ramón Romero. Que sea unha festa e que sea unha festa controlada, creo que sobran as palabras. Unha das peticións que estuvamos falando que houbera control de alcohol, etc. As peñas aproveitaron tamén o acto para presentar o novo logo da entidade, a imaxe dunha serea con mar ao fondo, e anunciar que volverán a organizar por segundo ano a Romaría Peñeira, o vindeiro 24 de agosto.